Bos días. A que non lle apetece ir de viaxe a Italia? País de fascinante cultura, gastronomía, moda e sobre todo historia. Imos facer unha viaxe polos que consideramos os puntos de máximo interese neste hermoso país. Capich? Nos chamámolo Viví la vida italiano. Comezaremos de sur a norte, empezando polos dous volcáns máis famosos do país. Primeiro pasaremos polo volcán Etna, volcán activo na illa de Sicilia cunha altura de 3.322 metros, o volcán máis alto da placa euroasiática. Ao acabar a nosa primeira visita, pódese viaxar ata a outra beira do mar, por barco ou avión, onde nos encontraremos co histórico e perigoso volcán Vesubio. Volcán activo famoso pola súa erupción do 24 de agosto do ano 79, situado fronte da bahía de Nápoles. É considerado un dos volcáns máis perigosos do mundo, xa que ao seu redor reside moita poboación. Sen dúbida, unha das cidades máis poboadas de Italia é Nápoles. Cidade ao sur de Italia. Ten grande riqueza histórica, artística, cultural e gastronómica. O seu centro histórico foi declarado pola UNESCO Patrimonio da Humanidade. Destino cercano, Pompeia. E agora podemos seguir o noso camiño ata a capital. Roma está entre as cidades máis grandes europeas en canto a territorio. É o corazón dunha das civilizacións antigas máis importante e conserva a maior concentración de bens históricos, por exemplo, o Coliseo, un anfiteatro da época construído no centro de Roma, capital italiana. A UNESCO declarou no centro histórico da cidade segundo escenario para múltiples películas. E tamén está a sede santa, o Vaticano, onde hai que visitar a Basílica de San Pedro. Xa estamos na metade da ruta e non podemos perder a cidade de Pisa. A Torre de Pisa e o campanario da Catedral da cidade foi construída para que se mantivese vertical, pero dende o comezo a creación foise inclinando. Tamén debemos ver Florencia, cidade situada a norte da rexión central de Italia, capital da Toscana e unha das cunas mundiais da arte e arquitectura. Para chegar ao norte, podemos pasar cidades tan coñecidas como Bolonia, Parma e xa chegamos a Milán, un dos 4 motores da economía europea. Encóntrase na llanura padana, unha das rexións máis desenroladas de Italia. Milán, capital económica e industrial de Italia, co aspecto de características dunha metrópolis moderna. Rañaceos, o máis célebre, o de Pirelli, con 127 metros de altura. Edificios de cristal e metal e grandes almacéns. É tamén a cidade da moda. E para finalizar, Verona e Venecia. Verona é unha das cidades máis atractivas e interesantes de Italia, cercana aos lugares de maior interés turístico do norte deste país, e tamén un dinámico centro económico. E para finalizar, Venecia, a capital do Véneto, coñecido como a cidade dos canais. Está situada no nordeste do país, sobre un conxunto de islas que se estende por unha lagoa pantanosa no mar Adriático, entre as desembocaduras do río Po, sur, e Piave, norte. Venecia está composta por 120 pequenas islas, unidas entre sí por 455 pontes. Se incluímos as islas de Murano e Burano. En sí, a cidade a forman 118 islas, unidas por 354 pontes e dividida por 177 ríos e canais. Se chega a Venecia desde a terra firme polo Ponte da Liberdade, que accede a Piacenza, Roma. A cidade sufriu os efectos de inundacións periódicas. En primavera e outono ten lugar a chamada Aqua Alta, marea alta, 2 veces ao día, que inunda completamente a Plaza de San Marcos. De verdade que non queres visitar Italia?